Seguimos no Faladoiro hoxe na compañía de Xoán Bascuas, de Ana Peón, de Virgilio Costas, con moi pouquiño tempo, porque enredamos moito na primeira parte falando do tax list do sector naval, falando do caso Bárcenas. Se quedanos, nada, pouco máis de 10 minutos, así que vos pido que sexades todo breve, que poidades dúas cuestións que vos poño en riba da mesa. As primarias do PSDG, que pedirvos unha reflexión, onde estaba Pachi Vázquez en Pontevedra explicando como será ese proceso, que lembremos pro partido non é vinculante, aínda que en Galicia sí se ten como vinculante, como definitivo e decisorio, non? Dicía Pachi Vázquez, animaba aos que teñen un proxecto a que salten a área política, pero ele non nos di que vai facer, non? Estamos todos en ascuas. Eu, alo menos, non? Quero saber se vai presentar ou non. E logo, a celebración do 25 de xullo, do Día da Patria, non? En principio, parece ser que, bueno, parece que agas que Xoán me diga o contrario, agora mesmo me dé unha exclusiva, BNG terá o seu acto, Compromiso por Galicia, do que Xoán é secretario xeral, pois terá o seu en Bonaval, como o ano pasado, e a Nova terá o seu, en principio, non? Sobre as dúas cuestións, a ver, Xoán, empeza por a que queiras. Intento ser breve. Polo PSOE, que vai ser un tema máis acaído. No tocante ás primarias, creo que se deu unha reviravolta innecesaria para chegar ao mesmo punto co inicio, porque a única forma que teñen de resolvelo é por un acordo que se adopte daquela maneira no PSOE galego. E esta demostración do que significa depender de Madrid, porque o partido aquí acaba de demostrar que non ten ninguna autonomía, e un golpe bastante contundente a esa presunta autonomía da que fan gala. Consecuentemente, se votaron 4 meses para nada, porque para eso non facía falta esta viaxe, tomaban o acordo entre eles antes e lles daba igual a legalidade e a natureza non vinculante que lle impuxan desde Madrid. Tocante ao papel de Pachi, pois houve quen dixo recentemente que o que iba a dedicarse a facer era enredar. Moi recentemente, non? Na pausa da publicidade, quizáis. Pois eu estou plenamente de acordo. Bueno, facemos porra, ti que crees que vai facer? Que se presenta ou que non? Se vale a categoría enredar, eu apúntome, vamos. No tocante ao 25 de xullo, pois quero dicir que eu creo que hai moito discurso cara a galería, moito idioma críptico e moi pouca claridade. Eu digo eu que son dunha das partes implicadas, pero tamén porque teño moito menos que perder, e son completamente sincero neste sentido. Vos falades moi claramente, en todo caso, Compromiso por Galicia. Nos fixemos un chamado tanto para ir conxuntamente nas eleccións europeas como para que houbera unha actividade do 25 de xullo conxunta, que logo cada quen fixera o seu acto político. Pois ninguén quere apostar por isto. Están mirando a ver quen coopta, quen absorbe, pero sin quedar mal, e isto non engana a ninguén. Creo que todo o mundo se retrata a pesar de lanzar mensaxes cara a galería, non? E, sobre todo, facemos moita gala de decir o contrario do que pensamos, non? Bueno, pois tan claro como agardaba. A ver, por aquí, Ana e Virgilio, empezade polo que queirades. Bueno, a porra, empezamos pola porra, a ver, Pachi, que fai Pachi Vázquez, a ver. Pero se me permite esa categoría enredar, Virgilio, que quede claro. Eu creo que sí, eu creo que si enredar hasta o último minuto, non, pero vou ir un pouco máis alá, que vou facer un pronóstico e que non se vai a presentar. Ben, é certo que este pronóstico caduca ao acabar a emisión do programa, ¿no? Porque calquera outra alternativa que poida ser barallada será barallada e sempre unha incógnita, non? E iso de 4 meses para nada eu discrepo. Esos 4 meses serviron, entre outras cousas, para que Pachi seguira enredando 4 meses máis. E siguen coa súa incógnita, como parece que o curso do Nilo vai a depender do que el faga. Se me permites, vou facer unha cousinha para pedir unha tertulia. Tes razón, equivoqueime, tes razón. É dicir, é positivo e que poidan os militantes de decidir quen pode ser o dirixente do partido, non nas condicións que están planteadas tal como está agora. Eu creo nas primarias para decidir os dirixentes dos partidos, é dicir, igual que nun consello, bueno, pues cualquier organización se pode decidir elexir os representantes, neste caso os partidos, debe de seguir ese mismo sistema. Ademais, acaba cos control de poder interno, non? Que ao final acaban enquistando e sin volver ao caso Bárcenas, pero que ao final o tesorero dun partido ten que aguanta aí moitos anos e cos vicios que eso supón, non? Que haxa unha renovación nos partidos e nas organizacións está ben. Non pasa nada, que poden volver a reutilizarse nun futuro, non? Pero creo que, bueno, sobre o futuro do partido, pois parece que José Ramón Besteiro vai a ser o próximo secretario xeral, salvo maniobras de enredos de última hora, donde... A ver que dice Vigo, Exacto. A federación máis potente. Donde... E a ver que din os críticos de dirección de Vigo. Camaño, que parecía que se especulaba de que se podía presentar ou non, decidiu apoiar a Besteiro, co cual se eliminou unha incógnita, e sobre todo que
creo que se dixen nesta tertulia en unha ocasión que no Partido Socialista é moi fácil poñerse de acordo en contra de e non a favor de. Parece que había máis en contra de Camaño que a favor de nadie máis. Eliminado esa opción, pois algúns sí que en caso de Vigo quedaron un pouco descolocados. A ver que se non artellan por aí unha alternativa de última hora. E despois outras opcións como Novo Socialismo Galego ou esas novas opcións son maniobras para tratar de coller cuota na nova dirección ou no Consello, no Comité Nacional, pero sin viso de aportar nada nin ao debate, nin á construción do partido, nin de un proxecto que se queren presentar un proxecto alternativo ao PP, non? E sobre o 25 de xullo, para non enredarme moito, pois, en fin, eu creo que ou está moi mal o nacionalismo ou está moi ben, e me explico, ou está moi mal, é dicir, que eso de que se reivindica a patria galega, veno como unha quimera, entonces cada un defende o seu, ou está moi ben que xa somos independentes e entonces hai que os partidos nacionalistas xa teñen que meter os seus matices propios porque o objetivo xa non é a consecución da independencia nin de incrementar a nacionalidade. Entonces eu creo que vamos a pensar que o movimento nacionalismo está moi mal e prefiren ir cada un ca súa bandería e non defender un objetivo común que debe ser o principal, o que se identifica frente ao PP ou PSOE, que son, ou Izquierda Unida, que son de ámbito nacional, por non decir estatal, que é incorrecto, porque eso sería que formarían parte da estrutura do Estado e non é así. E vamos, eu creo que teño unha coyuntura bastante adversa, sobre todo pois, o Bloque, non? Que sempre estuvo liderando ese movimento e que non sabe, ahora todavía non sabe por onde vai. A ver, Ana. Empezo pola quiniela. Veña, pois a porra primeiro. Eu lembraría, e aplicaríalle a frase que se atribúe a Pío Cabanillas cando lle preguntan: Don Pío, quen vai gañar as eleccións? E dice: non sei quen, pero ganaremos. Pois con Pachi pasará o mesmo, votará conta. Se vai gañar, preséntase el, e se non vai gañar, buscará outra forma, pero que tamén lle permita gañar. É dicir, que está votando agora contas, estará votando contas hasta mañán, e en función de si ten os respaldos necesarios ou non, pois ou se presenta, busca outra fórmula que lle permita tamén aparecer como vencedor. De todos os xeitos, eu neste proceso que lle desexo ao PSOE é sorte, porque leva 5 anos intentando atopar un líder, pero non é só que non se poña de acordo no líder, é que non se pon de acordo nin en como nombrar a ese líder. É dicir, despois de 5 anos, pois penso que xa estaría ben de dejarse de mirar o ombligo, poñerse a traballar e a facer propostas, e mesmo desde o punto de vista orgánico tamén é malo para o PSOE, porque nestes momentos o líder da oposición é Beiras, pese que ten máis diputados o PSOE. Bueno, e tamén outra cousa máis, que a mellor non lle viría mal aos representantes galegos pois facer unha visita a Andalucía para que Griñán se explique como se fan unhas primarias nun mes. Porque aquí, xa digo, despois de 5 anos non saben nin como atopalas. Cando foi a dentro electoral, Compromiso por Galicia, fixemos unhas primarias en un mes e non foron, e o digo eu, o boas e desexables, non foron o competidas, e desexables que debía ser para que reunir as condicións que decía ahora Virxilio, que iso tamén é importante, que se efectúen as primarias sexa nas condicións que se persigue con esas primarias. E no caso do PSOE vai a línea polo que el apunta, non? Eu non o vexo que vaya nunha línea de algo competido, sino pactado previamente. Claro. É dicir, sobre todo, eu creo que no caso do PSOE, supoño que máis partido, pero sobre todo no caso do PSOE necesitan unha reestruturación, un ayornamento de caras, de dirixentes que está pendiente. De momento, pois os que hai unha reacción dos que están para que eso non cambie, para seguir, e están intentando que non teña éxito. Desde logo, a cultura interna que mete unhas eleccións primarias é un cambio radical, non? É dicir, un pouco, pois... Si son efectivas, sí. Claro. A ver, Ana, sobre o Día da Patria, ou, bueno, moi brevemente, eu vexo difícil que cheguen a un acordo, e pese que, según o CIS, só un 18% dos cidadáns galegos se declaran nacionalistas, e pese a ser só un 18%, pois hai moitas dificultades para que cheguen un entendemento, porque as posturas son moi diferentes. Eu non vexo que relación pode ter o modelo de Albania que defende Víctor Lobeira, por exemplo, co modelo que pode defender Xunán, ou por
exemplo, o modelo entón, claro, son unhas posicións tan diferentes que va a ser moi difícil non deberían ser tan diferentes, pero non? pero Na son celebración dunha data como esta non deberían ser diferentes. Por exemplo, miramos para Cataluña e ali pola mañán todas as forzas políticas teñen homenaxe a Casanova que vai desde o PP ata o Barça, a homenaxe a Casanova, o capitán que defendeu a últimas institucións de goberno catalanas. Van todas as entidades sociais que hai e logo cada quen vai ao seu acto político. Eu creo que que propoñedes vos, non? Efectivamente, eu creo que é algo que se podría facer e que non ten tanta sustancia de matiz ideolóxico como recoñecer, por xo que sei, a figura de Castelao ou Rosalía, que só pode coñecer calquer galego de ben, ou calquera galega de ben, punto. E eu creo que eso sí se podía ter feito, pero vexo moi complicado. Pero mesmo hai unha competencia, aínda que a Jorquera non lle gusta que yo digan, pero que hai unha competencia entre Jorquera e Beiras, e a ver como saco a cabeza, non? Entón, pois... A competencia non entre Jorquera e Beiras. Entre Beiras e outro Paco. Gracias pola matización. Aceptas o matiz? Non é ningún matiz. Bueno, pois deixámolo, que non temos tempo para máis. Moitísimas grazas, como sempre moi divertido sempre que estades os tres por separados ou xuntos. Hoxe xuntos funcionou moi ben a tertulia. Grazas a Xoán, a Ana e a Virgilio por, como sempre, aceptar o noso convite. Grazas a todos por seguirnos. Mañá volvemos, como sempre, falaremos aquí nesta mesa con Xavier Vence, como voceiro nacional do BNG, sobre esta cuestión do Día da Patria e outras moitas, a situación tamén de Galicia e de España, e logo tertulia, xa cos temas que deixe a xornada. Grazas a todos un día máis por estaren aí.